Este é a Foi abandonado antes de que Virginia o levase para a súa casa. Como a él, hai máis de 300 animais pendentes de axuda na protetora de Lugo. O Club de Baloncesto Breogán dedicará o partido deste sábado, día 14, a difundir e apoiar as actividades da asociación. Lo importante siempre es fomentar la adopción, pero fundamental es eh, minimizar el número de abandonos y el maltrato animal. Entonces, bueno, eh, durante todo el partido la idea es un poco concienciar a la sociedad en general y a los asistentes en particular de, de la necesidad de ir hacia una sociedad más parecida a lo que en el siglo que estamos, en el siglo XXI, en el que el abandono animal sea simplemente eh, una, mala, una pesadilla del pasado. No partido, voluntarios da protectora informarán sobre as actividades que realizan e tamén contarán co apoio do Breuán. Simplemente lo que daremos son flyers, eh, un pouco dicendo cuáles son la, formas que tenemos de... Que tiene la población de ayudarnos, no solamente adaptando, sino tamén acogiendo, haciéndose voluntario, padrinando. Eh, E, eh, bueno, tamén pondremos os los calendarios que nos quedan eh, para que a xente que lo dese pues, de un donativo por ellos e pondremos xuchas por pues, si alguén quere tamén hacerse socio. A iniciativa deste de partido solidario enmarcase dentro do compromiso de labor social que tenga a Deputación Caprotectora de Animais coa que leva a nos colaborando. Primeiro, na cesión dos terreos nos que se sitúa a asociación e máis tarde na súa ampliación en cinco hectáreas de extensión hai encima da mesa moitos outros proxetos de mellora, de ampliacións e de melloras das instalacións que iremos desenvolvendo, espero que pois, neste ano xa poidamos facer alguna outra inversión. E despois levamos traballando ca protectora en campañas de sensibilización, estuvemos facendo charlas polas comarcas, falando cos veciños, explicándolles realmente a problemática de abandonar un can. Algo que ten moi claro Nacho Lezcano, adestrador do Breogán. Nosotros ahora mesmo hemos acogido eh, el segundo, Y bueno, estamos eh contentísimos con bueno, pues con todo o cariño que nos dá ya, ya eh tuvimos uno y ese nos se nos murió, por eso hemos acogido el el segundo, no pensamos en outra cosa que non sea adoptar porque hai moitos animales que que están abandonados y están en unas condiciones que bueno, que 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 non son as mellores. Pero hai máis formas de colaboración, calquera delas ayudará a aumentar a calidade de vida destes de animais.